Precisamente un deses problemas de conexión dase principalmente con Santiago, onde acoden diariamente moitos veciños do municipio e tamén da comarca noiesa. Tanto pola gran cantidade de estudantes de Noia e de toda a comarca que van a estudar ali, pero non só iso, senón tamén porque somos a zona litoral máis próxima a Santiago de Compostela, ou incluso, un motivo tamén moi importante, que Noia e comarca, ou gran parte da comarca, teñen como centro un hospital de referencia o Hospital de Santiago de Compostela. Dende o BNG tamén denuncian as eivas de conexión coa comarca do Barbanza, especialmente con Boiro e Pobra, onde apenas existen a diario un par de servizos, ou os problemas que últimamente se están a dar na ruta entre Noia e Ribeira, por Portodosón. A nova concesionaria está facendo que os autobuses en moitas ocasións cheguen con 20-30 minutos de retardo, en moitas ocasións nin se preste o servizo que está anunciado, e incluso vimos como nos últimos meses se traen microbuses tanto dende Noia como dende Ribeira, que nas últimas paradas enchen a súa capacidade e se deixa a moita xente na parada de autobús, unha cuestión que nós pensamos que é inadmisible. Non se pode deixar a xente nas paradas, nin se pode anunciar servizos que logo non se dan. Ademais do problema nas rutas, dende Galiza Nova piden tamén bonificacións no servizo de transporte para a mocidade. Existe a tarxeta Xente Nova, pero esta tarxeta só se pode beneficiar a mocidade que chega ata os 21 anos. Polo tanto, se pasas de aí, non tes ningún tipo de beneficio. Nós o que reclamamos é que estes beneficios, estas axudas para a mocidade se estendan ata os 30 anos, non se discrimine a esta franxa de idade, porque non remata as nosas problemáticas aos 21 anos, senón que mesmo, en moitos casos, agrávanse.